Traballo contra o reloxo do Goberno de Porto do Son para poñer a disposición da Consellería de Sanidade o terreo para o novo centro de saúde, proxecto co que se recuperará tamén a Alameda no municipio. Porto do Son precisa dun centro de saúde novo, sobre todo logo do mal estado que presentan as actuais instalacións. O Goberno municipal aposta por trasladar o ambulatorio a unha parte máis céntrica e de mellor acceso. Por iso se está a traballar para poñer a disposición da Consellería de Sanidade o terreo que está entre a Casa da Cultura e a Casa do Concello. Traballando a arquitecta municipal a marchas forzadas, porque onde o queremos colocar é entre a Casa de Cultura e o Concello. Xa está ordenando xa todo o espacio, porque aí temos que anular pois, o vial que cruza entre as dúas parcelas, vamos, unificar todo e tamén xa poñer os terreos a disposición da Consellería de Sanidade para tamén facer canto antes o centro de saúde tamén. Vamos, que estamos traballando en estes temas e, bueno, que pronto tamén van a dar o seu fruto. Oujo apunta que se trata dun proxecto prioritario para o seu goberno. Como está o colexio, o centro de saúde e despois tamén que vamos a recuperar unha Alameda. O que é a Alameda de Porto do Son, pois ca Casa de Cultura, ca Casa do Concello, pois non se segueu sendo Alameda e sempre falamos, non? Os puntos referentes dun concello pois son, neste caso como Porto do Son, pois é a fachada marítima, pois a Plaza de España e tamén unha Alameda. Recuperar con este proxecto, unha vez que facemos o centro de saúde, pois recuperar a Alameda, eso sería pois algo para min especial, non? Con esta nova localización, búscase tamén que a veciñanza teña máis a man o centro de saúde. Buscamos espacio para que estuvera cercano de todo, non? E creo que é unha parcela que ten o Concello e que non temos que mercar, non temos que comprar, non temos que gastar diñeiro en comprar unha parcela que non é do Concello e mira, que mellor, non? Daí tamén aforramos. Entonces, con eses cartos ao mellor de comprar unha parcela, tamén xa facemos todo o que é, porque nós como Concello encargaríamos nós do que é todo o que é recuperar a Alameda. Iría esa coberta do centro de saúde preparada para que poder albergar unha Alameda e nos encargaríamos deso. Entón tamén é esa inversión que queremos facer aí. Xa que afirma que este proxecto vai a ser pois algo que os veciños lle vai a gustar porque se está preparando moi ben para que sea tamén unha Alameda un referente. O goberno local dalle prioridade a este proxecto para que Porto do Son conte o antes posible co novo centro de saúde.